Hoxe vamos a dar a segunda sesión deste minicurso. A primeira se falou do mito e da historia do rei Arturo en geral, que se sabe a nivel cronológico, o mito, se narrou o mito, se explicou símbolos gerais, algúns dos valores presentes, e depois se falou de forma moito breve, mas que se vai abundar máis, do mito do Grial, moito rapidamente, já se vai dedicar unha aula, e de símbolos dentro do mito do rei Arturo, como a espada Excalibur, por exemplo, o asento peligroso, que falaremos máis desenvolvidamente, e se falou dos heróis, dos principais heróis do mito artúrico, e un pouco o seu valor máis esotérico ou íntimo, e o significado máis superficial destas personaxes. Hoxe vamos a dedicar a tarde, a aula entera, sobre o que eran os rituais da cabalería, sobre as súas finalidades, os seus deberes, as súas honras, os seus oprobios, o sea, todo o que gira a cabalería. O sea, o que era, ¿no? O mito do rei Arturo entra dentro de un teixido de forzas, de dramas, de literatura, asociado á cabalería. En certo modo, o ciclo artúrico é un dos eixos, das obras máis importantes que nos va a dar a referencia sobre o que eran os cabaleros e que a gente vai querer depois imitar depois. É moito difícil saber se a literatura copia a realidade ou a realidade se fase segundo os ideais e os mitos que presenta a literatura. Ya falamos tamén sobre que estamos a falar da cabalería que surge no século XI, o sea, para a Edad Media e para a Europa en geral. É moito difícil saber cando que surge a cabalería no sentido máis genérico, o concepto de cabalero, o concepto de cortesía cabaleresca. Como dicía o profesor Libraga, quizás a cabalería sella o poder do espírito sobre a materia dentro do ser humano. O sea, o acto de proteger aos débiles, o acto de ser generoso, bondoso, de crear espazos de concordia, o facto de lutar contra o mal, de lutar contra a injusticia, contra as trevas, contra todo tipo de monstruos ou formas mentais que existen no século e que cada civilización en diferentes épocas ten manifestado eso de diferentes maneras. O caballero Zhu é un caballero, o caballero de Confucio. A orden das cabaleros águias, por exemplo, os cabaleros tigre, os cabaleros serpente, entre o Calmecac, entre os aztecas, era unha orden de cabalería, eran órdenes de cabalería, con códigos, valores, rituais. Entao, existen por toda, no Rajasthan, por exemplo, existen moitas referencias de cabalería andante no Rajasthan, e a propia Blavatsky, nas grutas e selvas do Indostán, nese libro, explica que os castelos do Rajasthan, que mantiveron a súa independencia até prácticamente até o século XIX, os cabaleros do Rajasthan, no norte da India, tiñan castelos, fortificações e arquivos de máis de 5.000 anos, díxela. E en todos eles se dio unha especie como de mentalidade cabaleresca. Dentro da India era quasi como o núcleo cabaleresco da India, estaba no Rajasthan. Depois nos encontramos tamén, por exemplo, menções moito claras de cabalería, por exemplo, en textos persas como Sanamed, onde há relatos de cabalería, de factos heroicos de cabaleros. O sea que o propio Mahabharata e Ramayana, o propio Arjuna, é un caballero, con as súas regras indoarianas, chatrias. O sea que a cabalería a que nos estamos a referir agora en concreto é a da Edad Media. De onde que procede ela? Quizás sella un conjunto de ideas que estaban dispersas ou antigas. Pensen que na Roma tamén existieron cabaleiros e ordens de cabalería, e rituais para eles e missões especiais. Então, quizás é algo que estaba aí no fundo, mas de repente é excitado por unha corrente eléctrico-espiritual, pelo ollo, digamos, do rei do mundo, falando en termos quasi metafóricos ou non, e eso comeza a prender fogo e comeza a converterse en un ideal para ser realizado, para ser vivido
na medida das forzas. É sempre un ideal. A distancia entre o ideal e o real sempre está lá. É imposible cristalizar un ideal con todo o corpo e toda a alma. No entanto, que este o ideal é importantísimo, porque diz en que dirección hai que ollar, en que dirección hai que ir, ¿no? O que é o máis importante, o que é menos importante. E se uno non consigue chegar, se esforza por chegar. O problema é cando se perde o ideal. Há un artigo que escribiu o fundador da Nova Acrópole que chamase o homen honorável e o homen económico. E fala un pouco como no século XIX e XX se dá unha transferencia do que sería o ideal do ser humano e deixa de ser o ideal ser dama e cabaleiro. Desaparece iso, con todos os valores de non mentir, de honrar, de ser honrado, de cumprir a palabra, o sea, todos os valores cabalerescos, e que de repente comeza a porse como no polo máis importante o homo economicus, o sea, está o homo honorável, o homo economicus, onde o importante é o triunfo económico, é ter máis dinheiro que os outros, é ter máis poder do que os outros económico, e que toda influencia, toda honra, todo poder ven do económico. Mas eso a 3 séculos tería sido visto como unha infamia. Unha persoa, por muitísima economía que tivese, si mentía, ou se facía un acto considerado deshonroso, esa persoa ya estaba excluída de todo, ou debería estar excluída de todos os círculos sociais do mundo. O sea, a persoa que mentía, por exemplo, e se encontraba esa mentira, perdía a súa honra directamente. Era deshonrado e ninguén quería falar con él. O sea, a unha transferencia de valores, eso deixa de ser importante e, claro, se perdeu o ideal. Cuando o ideal é, non sei, agora é o homo economicus, mas quizás en 30, 40 anos o ideal sería o homo bestialis. O sea, e iso va a ser ya a degradación completa. O sea, iso va a ser todos contra todos como bestas. Porque estamos a falar de ideais. Ideal é difícil cumprir, mas pelo menos se está lá, estamos a camiñar en dirección a iso. Entón, é posible tamén que no século ese florecimento da caballería que se dá no século XI quizás tiña que ver tamén con un código islámico, porque há moitas conductas, as regras de caballería, as ordens de caballería no Islam. E aínda que na historia escrita dos séculos XVI, XVII, XVIII, XIX non se dá importancia a iso, porque, en certo modo, era necesario denigrar ao Islam, porque era un perigo. Mas cando agora se estuda e se pode falar claramente, há regras, ordens de caballería e caballería como método de realización espiritual o há no Islam. Ya falei un pouco na aula pasada, posso facer outra vez mención, a chamada futubá, que ven da palabra fata, que significa joven, cabaleiro. A futubá era un método de realización espiritual en base á cortesía, e en base ao servicio aos outros e en base á luta contra as injustizas. O sea, igual que se podía chegar a Deus a través da oración, da meditación, da guerra santa, dentro da súa religión, se podía chegar a través do servicio desinteresado aos outros, da entrega aos outros, da cortesía e da generosidade. As regras da futubá, há un libro entero que foi escrito ya quasi nos finais ya da futubá, cando ya quasi non existía, se fez unha compilación dun autor que chamase Al-Sulami. Eu escollía unhas máximas da futubá nun artigo que chamase O Quixote e a senda do cabaleiro islámico, e voy a ler alguna destas máximas para que vean a beleza que ten e como son unha regla de caballería. Diz: futubá é creer no mellor que há nos homens e respetar o carácter sagrado dos seus dereitos. E caballería, eso é ser un caballero. A futubá é suportar as túas provações nun esforzo continuo para progresar no camiño. A futubá é pôr en práctica o decoro espiritual interior e exterior. Futubá é nobreza de carácter e pureza de corazón. Futubá é cuidar daqueles que Deus pus sob a nosa responsabilidade, exactamente o código cabaleiro.
no querendo preocuparse por uno mesmo, ou seja, rejeitando ocuparse de uno mesmo, o sea, ocuparse daqueles que somos responsáveis, mas non de nós. Futubá é limpeza e generosidade de alma. Futubá é a revivificación interior pela recordación do ideal e a revivificación exterior pela conformidade con as súas prescripções. Futubá é liberarse do mundo e daquilo que contén o mundo para facerse servidor do rei do mundo. É que é increíble, é o código do cabaleiro. O sea, é pura cabalería espiritual. Ben, então, é un libro entero de definições daquilo que é a Futubá. E é genial, porque se ve a cabalería. O sea, que é posible tamén que tiña habido unha influencia islámica desde a Futubá. Además, o que facían os fatas da Futubá eran, por exemplo, se sabe que Mahomé, él participou eran ordens de jovens que se juramentaban entre eles a defender aqueles que estaban a ser violentados os seus dereitos e a justiza non facía nada. O sea, en épocas de corrupción, eso pode suceder moito, ou de desorden, de caos social. Entón, o propio Mahomé, pelo menos nunha biografía que eu li de un tal Virgil Giorgio, conta que o que máis lembraba da súa juventude, o máis valioso da súa juventude foi pertencer a unha orden de jovens cabaleiros que defendían aqueles que violentaban os seus dereitos. E defendían, se era posible, lutando a morte. O sea, defendían os dereitos dos deles, daqueles que eran pisoteados por aqueles que tiñan máis poder. Entón, eso ya era previo, non é do Islán como religión, era un costume que ya existía no mundo árabe. É posible que os cabaleiros tamén tiñan alguna influencia ou tiñan algo que ver con isto. Mas é difícil saber. Bon, e agora vamos a entrar con o que sería os rituais da cabalería, e especialmente da nomeação de cabaleiro. Ou seja, aínda que a cabalería fose unha orden ideal e explicase e desenvolvese todo un sistema de valores eternos, existía e que a cabalería real tentase aproximarse, mas non conseguise sempre, evidentemente, mas a cabalería existía, non era só un ideal, existían os cabaleros como orden, tiñan leis especiais, por exemplo, tiñan prerrogativas, tiñan rituais de iniciación propios, tiñan distintivos. Se sabe que cando perdían un proceso judiciario tiñan que pagar o duplo do que pagaba unha persoa normal, e que cando vencían obtiñan tamén o duplo, o sea que era sempre 2 veces, tanto para gañar como para perder. Há unha obra que é de compilación legal de Alfonso X, a 7 partidas, onde fala de como comen, que facen, como se vesten, como é a súa vida, ¿no? Todo con desenvolvimento. E depois, en cada país de Europa onde se desenvolvió, porque há países onde se desenvolvió máis e outros menos. Curiosamente, por exemplo, na Italia, salvo na Sicilia, quasi non se desenvolvió. E na Sicilia, pela influencia dos normandos. En España se desenvolvió moito, España e Portugal, pela luta contra o Islam, e foi necesario unha especie como se insistió lá, e xa pelo propio carácter tamén, ¿no? Hispánico. En Inglaterra se desenvolvió en torno do ciclo do rei Arturo, e daí se va formar ainda unha orden cabaleresca que é actual, unha orden de máxima honra, que é a orden da Jarretera. En Escandinavia se desenvolvió, por exemplo. O sea, países onde se desenvolvió máis, outros onde se desenvolvió menos. E o curioso é que non existindo un idioma común, se expandió por toda Europa, o cual é un misterio. Porque como se expandió? Non é tan fácil. O sea, en 50, 60 anos prácticamente os costumes cabalerescos, os rituais cabalerescos, o sistema de valores, todo eso de repente se expandió e se creou unha linguaxe en común, unha linguaxe de símbolos, o que significa que debe que haber, non sei, unha forza espiritual ou xente ou detrás de iso non se pode facer sosiño. O sea, se creou un sistema de fraternidade europea máis alén de fronteras, que era comparável á Igrexa. O sea, igual que a Igrexa se expandía máis alén das fronteras nacionais,
o pensamento, as ordens, a legislación caballeresca, o usos y costumes caballerescos se expandieron por toda Europa. En Polonia también se desenvolvió, mas, por ejemplo, no se desenvolvió, dice aquí o autor que estoy a seguir, na Rusia y na Grecia de Oriente. A obra que estoy a seguir é un autor que é César Cantú, que ainda que ten sus máis e sus menos, é do século de dos séculos, mas dá moita información e además faz discursos retóricos moito inspirados. Depois voy a ler algúns, ya veréis que é unha delicia. Tamén ele fala de que há 3 épocas da caballería europea medieval. A primeira é a heroica, a das grandes fazañas, os grandes gestos de lutas. O sea, os caballeros eran heróis verdadeiros. A outra é máis de cortesía. E como cesan as guerras, ou ya non ten tanta importancia, os caballeros na corte dos reis se caracterizan por crear un ambiente cortesano, precisamente. Que aquí a chama unha caballería femenina nese sentido, de doce inspiración, cortés, amável, onde a muller ten unha importancia enorme na hora de civilizar esa virilidad y se llena una cultura ainda. O sea, se llenan centros de cultura donde quienes son formados son los escudeiros, por ejemplo, que después se convierten en caballeros. Y después ya no final da Edad Media van a existir muchas recordações, muchas alusões, muchos querer evocar de nuevo, mas a caballería comienza a estar obsoleta. Como todo que nace, vive y morre y después renace, a caballería como camino espiritual de transformación comienza ya a desaparecer. Y o que resta es una especie como de imitación. O sea, es una caballería artificiosa. Y cada vez a menos generosidad, más egoísmo. Y es casi como una imitación. Está como referencia ainda, mas ya no practicada. Y ya en la época después del Renacimiento, en la época en que se escribió Don Quijote es al mismo tiempo una burla despiadada contra cómo ya no existía verdadera caballería no século XVII, mas por otro lado es una especie como de grito da alma da necesidad de esa caballería, ainda que ya no sea obsoleta, ya no se posa facer, ya estea fora, porque ainda o cometido que se tiña perdido un pouco, ¿no? O caballero defendía os intereses dos fracos, mas cuando o Estado começa a ter moito poder e o propio Estado e as propias institucións defenden legalmente os intereses dos fracos, perde un pouco o sentido, ¿no? Ainda o carácter vengador e ainda o caballero non era de obediencia pasiva, tiña moita iniciativa. Entón, pues, comienza a surgir unha especie como de milicia, mas que ya depende directamente do monarca e ya non no sentido caballeresco, mas no sentido de militar. O sea, se perde un pouco o ambiente. Como é lógico, as cousas son creadas nun ambiente e depois noutro quizás comenzan a perder o sentido. Todo ten o seu tempo. Igual que nos dicíamos, o propio profesor Libraque dicía, quizás o futuro sea tempos outra vez de damas e caballeros, porque a nosa sociedade está en crisis e quizás sea necesario gente que teña valores moito altos e sea capaz de crear núcleos de concordia, núcleos de moral, núcleos de ollar o horizonte e o seu, o sea, de gente que sean damas e caballeros, no sentido moral da palabra e que sirvan de referencia a outros. Que sean tempos máis de honra e máis de honra que de lei, porque cando a lei morre e desaparece, a única forma de manter os valores é a honra. Esas son as 3 épocas. Vamos a ver un pouco a ceremonia de investidura. Generalmente se recibía, era un acto de homenaje, o sea, o acto de ser nomeado caballero, ao mesmo tempo era un acto de homenaje a maneira feudal. Isto viña dos costumes germánicos, só que é moito máis do que iso. O acto de ser nomeado, digamos, servo feudal, que ven na Edad Media de costumes germánicas,
é moito pouco en comparación ao que significaba ser caballero. A cabalería é a vivencia dun ideal novo no século XI. E aínda que no mundo germánico existisen moitos elementos de referencia, por exemplo, o Valhalla, os pseudos valentes e a conducta dos pseudos valentes, en certo modo ten que ver con a cabalería, mas na realidad aparece de unha forma nova no século XII. Mas en certo modo é un acto de homenaxe e un acto de servizo. O sea, fica enlazado de lealdad, ¿no? O sea, o caballero é leal. Geralmente aquí non nomea caballero, geralmente, ou en todo caso ao rei, ou ao príncipe, ou ao nobre, do cual depende. Ben, vamos a ver como era o tránsito, ou as probas, o que tiña que pasar o caballero. Geralmente o caballero era fillo de nobre, de máis ou menos nobreza, mas por veces, en algunhas cidades, os propios municipios elevaron formas de caballería. E levaron ao povo, aos plebeyos, a caballería. A edad dos 7 anos se tiraba, seguindo un pouco o sistema de educación platónica, o sistema espartano, a edad dos 7 anos se tiraba a crianza da muller e comenzaba a estar con o homem, con o pai, ou con o tío, e comenzaba ya unha educación varonil e robusta en medio de edad, ya con 7 ou 8 anos, de jogos militares, de exercicio de casa, claro, primeiro no castelo paterno, ¿no? O no castelo do familiar. E ya cando se saía da infancia, o sea, con 11 anos, máis ou menos, ou 12 anos, entraba como pagen o doncel na casa de algún nobre, un varón famoso. Pelas fazañas, pelo rango, pelo exemplo que podía dar, pela súa estirpe. E aí servía, o doncel servía a dama e o caballero. E o servía, o obsequiaba, visitaba con eles, o servía nas mesas, e ao mesmo tempo aprendía do exemplo do caballero. Isto é moito importante. No mundo da caballería, a pouca literatura e moito exemplo. O sea, o que ensina é o exemplo. Moitas veces non é necesario tantos libros. Se tú ves facer alguén algo e sabes que eso está ben feito, como dicía o fundador de Nova Acrópole, dice, as palabras nos moven, mas o exemplo nos arrastra. O sea, a palabra nos move a alma, mas o exemplo é que aquilo que ha de nobre, de bonde, de luminoso en nós é arrastrado pelo exemplo luminoso dos outros. Quere facer o mesmo, quere seguir aínda a persoa que é nobre. Montaba a cabalo, perseguía as feras, cazaba aves con o falcón, ía á guerra, aos exercicios militares, tal e como diz Platón, acompañaba, ya con 12 anos, acompañaba aos maiores, mas protegido. O sea, él tiña ya que presenciar escenas de guerra, mas non podía estar en perigo, claro. Eso se ve moito ben no filme, por exemplo, non sei se viron no filme de Enrique V, que está baseado na obra de Shakespeare, onde aparece todo un conjunto de escudeiros e aínda de donceis, pois xente de 12 ou 13 anos, que ayudaban ao exército, mas estaban sempre fora da batalla. E matar a estes miúdos era considerado unha atrocidade, como aparece na obra de Shakespeare, ¿no? Onde os franceses entran en unha raiva tal por perder a batalla que matan a todos non eran ni escuderos, debían ser donceis. Ben, aí aprendían tamén, non só pelo exemplo, mas pela transmisión a través dos poemas dos juglares, dos contos, a través das propias palabras do caballero e da dama, ian aprendendo un pouco o que era a regra da caballería, que se esperaba deles. Aos 14 anos, é curioso porque isto ten ciclos de 7 anos, o doncel, con unha vela, un cirio na mão, era conducido a un altar onde o sacerdote que celebraba esa misa especial ou esa ceremonia especial o puña a espada de escudero, non espada de caballero, que era máis curta. E a ver como se dice isto, cíngulo, sí, existe a palabra en portugués, eu vi. Cíngulo como un cinto,
que se usa na vestimenta dos sacerdotes, que termina como en dúas borlas, dúas campaniñas, que representa, segundo algúns, representa o xicote. O sea, é o símbolo da pureza, o símbolo da pureza. Mas era o xicote para afastar aos enemigos de Cristo, o xicote para afastar as tentações da carne. Quizás sella o xicote, mas tamén non podemos deixar de establecer a relación con esa banda ou ese cordón que se puña nos templarios no peito cando eran ordenados cabaleiros, ou aínda os cátaros, e ese cordón era ungido, era bendecido pelo padre, e era o símbolo do vínculo con a orden. Non sei, na tradición eclesiástica ten máis que ver con a relación con o xicote, que obrigar a constriñir o corpo e as súas tentações, e un símbolo disto. E se puña esporas de plata. As esporas, que para que o cabalo, en fin, vaya máis rápido, era o símbolo de aceleración interior, de refrear a carne tamén, de facer que a personalidade non fique preguiçosa, o sea, de estar prontos ao servizo do ideal. E aquí comezaba a viver como escudero. O sea, estaba con o cabaleiro, o levaba a brida da mao, cando ia aos torneos, si era ferido nos torneos o retiraba, limpaba as armas dos óxidos, ayudaba a vestir o armamento, que era bastante complexo. Pensen que a armadura dun cabaleiro podía pesar por unos 30 ou 40 kilos, era extremadamente complexo, como se ve moito ben nos filmes. Entón, eso facía. E el podía levar todas as armas que un cabaleiro, o escudeiro, menos o elmo e o ristre. O ristre, non sei como se traduce eso. Existe a palabra ristre en portugués? Ristre é a banda, é un ferro que había na armadura, no pectoral, onde ia a lanza cando ian a ajustar, a facer justas. Entón, cando vemos as armaduras medievais, vemos moitas veces, non sempre, vemos unha especie como de ferro que aparece cá, onde se puña a lanza. Entón, ele non podía levar eso era só para o cabaleiro. E o elmo era só para o cabaleiro. Cando tiña 21 anos, aproximadamente, outra vez outro ciclo de 7, se preparaba para recibir a orden de cabalería. Aí a ser iniciado ya como cabaleiro. E tiña que facer un jejún, orações prolongadas, penitencias. E depois comungaba, se puña, bueno, se le daba un baño ritual, con o sentido de que ese baño purificaba de todos os pecados, e en certo modo pues se ungía, ¿no?, con a limpeza do seu, con os dones do seu. Depois se puña o fato na túnica branca, como símbolo da pureza que tiña adquirido depois dese baño ritual. Depois deixaba esa branca vestimenta e se puña unha vestimenta vermella ou escarlata, que era o símbolo do desexo de dar o sangue pelo ideal, pela religión, pela cabalería. É curioso porque as cores da cabalería son as cores da alquimía. Además, nesa orden. Bueno, no, na orden está mudada. É branco, vermello, bueno, e preto, está ao contrario do preto. O preto era que se daba ao aspirante iniciado de cabalería, o no momento de ser nomeado, se daba unha especie como de sandalia, non máis que sandalias, unha especie como de zapatos de teia grosa de cor preto. E era o símbolo da terra da cual surgiste e a terra na cual voltarías. E era signo de humildad.
Después se cortaban los cabelos, que era una ceremonia de adolescencia y de juventud, como símbolo de obediencia, de servidume. Ya pertences a orden de caballería. Y después viña a vigilia de armas. Las armas eran consideradas como elementos de carácter ritual y mágico. Cuando llegaba un momento ya la consagración propiamente dita, se iba al altar, acompañado de caballeros y escuderos, y o bien se entregaba una espada a él consagrada, pero sacerdote en un momento, o él entregaba su espada, que era consagrada pero sacerdote. Y ahí preguntaba, bueno, había muchas preguntas rituales porque cada país adaptó de una manera u otra este ritual a un deles, en concreto, que ven aquí na obra de César Cantú, que dice: con qué intensado quieres entrar na orden, para enriquecerte, para descansar, para alcanzar honras sin honrar a caballería, veite embora, pues es indigno de ella. Y entonces Neófito decía que no era para eso, que era para honrar a Dios, para honrar a religión y para honrar a caballería. Y juraba con la mano puesta sobre la espada. Do Señor, pues juramento ficaba na espada do Señor o na propia espada. Y ahí era armado por los caballeros, o que las damas también podían armar, y se puña pues todo, ¿no? A corazas, manoplas, a cota de malla, as esporas de oro. O sea, o escudero tenía esporas de plata, o caballero esporas de oro. De oro o doradas, porque no siempre sería fácil ni posible hacer de oro, más doradas. Y después o señor, que otorgaba orden de caballería, daba con a su espada no hombro, parece ser que no hombro, que por veces era no hombro derecho, otra vez era no hombro izquierdo, en otras veces en los dos hombros. O sea, os rituales van a ver que en las diferentes órdenes caballerescas mudan, mas parece ser que a inicial de todas era dar na propia cara, con la faz plana, o na nuca, o nas costas. Se daba y se nomeaba caballero. No traversado, además de eso, se daba un fuerte bofetón, y se decía que esa era la última injuria que podía recibir antes de ser nomeado caballero. O sea que ya después de ser nomeado caballero, cualquier injuria tenía que ser castigada con la muerte. Es una idea interesante. O sea, un caballero era un caballero, no podía ser injuriado. O sea, quien injuriaba, él defendía sus derechos a muerte. O sea, él obedecía al rey, mas no estaba por debajo de ninguém. O sea, él servía, mas no era humillado. Y si alguien humillaba, él desafiaba, y podía desafiar ainda al rey. O sea, podía desafiar a cualquier otro caballero que considerase que estaba a ofender a sus derechos. Y generalmente se otorgaba caballería en nombre de Deus, en nombre de San Jorge, que era patrón de la caballería. De San Miguel también, San Jorge porque lucha contra el dragón, San Miguel porque lucha contra Satanás, contra el diablo. Y se decía, sé valente, corajoso, sé intrépido y sé leal. Entonces ya le llevaban o elmo o escudo, ya estaba vestido con la cota de malla, más faltaba o elmo y o escudo, que al final llevaban o elmo o escudo, a lanza y o caballo. Y en la propia iglesia montaba armado, es curioso porque llama la atención, ya armado, sin apoyarse en los estribos, tenía que saltar sobre el caballo, hacer cabriolar o caballo, no sé cómo se dice eso en portugués, o sea, que levante las pernas, como signo de poder, de presencia, de fuerza interior, de dominio, ¿no?, sobre sí propio, representado en el caballo. Y después o salía fuera a unas justas, fuera de iglesia, o exhibía a su capacidad, digamos, caballeresca diante do povo que asistía fuera da iglesia. Esa era a forma compleja. Muchas veces se hacía de forma mucho más rápida. Por ejemplo, existía a caballería de armas. A caballería de armas era justo antes de una guerra o de una batalla. Y había muchos aspirantes a caballero y en ese mismo día se hacía vela de armas, dar con la espada y nomear caballero se hacía 15 minutos antes de la batalla. Se fala en general de que había varias formas, 4 tipos de caballeros.
Esto está tirado de un texto medieval. É difícil saber exactamente a que se refere, mas diz que estaban os cabaleros bañados, os cabaleros de aparato, os cabaleros de escudo e os cabaleros de armas. Os cabaleros bañados se facían en grandes ceremonias y debían bañarse y purificarse de todo vicio. Era casi como una ceremonia de purificación, ser nomeado caballero. Os cabaleros de aparato é os que tomaban a cabalería con olfato verde oscuro e unha guirnalda dorada. Os cabaleros de escudo eran os que eran feitos pelos povos e os señores. Ian a recibir a orden da cabalería con o casco, con o capacete na cabeza. E depois os cabaleros de armas que se facían no inicio da batalla. Antes de comenzar a batalla se facía a ceremonia. Algo moito interesante é que para ser armado caballero só podía ser armado por outro caballero. O sea, a caballería era como si fuese un fogo que se transmite, unha responsabilidad que se transmite, unha magia que se transmite, un acto de vontade espiritual que se transmite daquel que ya é caballero. Y aquel que era iniciado por otro caballero, que podía ser o su príncipe, o su rey, otro noble, o no, ficaba vinculado para sempre espiritualmente ao caballero que o tiña armado. Y nunca podía, estaba prohibido que dirigiese as armas contra él, ainda que se tornasen enemigos declarados, no podía lutar contra él. É como se fuese su fillo, era su fillo espiritual. Tamén se facía o ritual de caballería con os mortos. Por veces os mortos eran nomeados, o sea, futuros caballeros, se era nomeado caballero post-mortem. Era unha honra que se concedía aos mortos pela súa coragem, pelos seus servizos, ou alguén que non tiña sido amado caballero, mas tiña feito na batalla, tiña feito actos heroicos, por exemplo, lutando non como caballero, mas os tiña feito heroicos e era nomeado caballero post-mortem. Entón, se facía o ataúd, o sarcófago, era como se fose o cabalo. O sea, él, en vez de ir nun cabalo, ia no ataúd, dentro do ataúd. E diante de él ia a bandeira, a espada e a armadura. O sea, unha bandeira, detrás a espada, detrás a armadura e detrás o morto no túmulo. Como se fose, como diz cá o texto, como se fose a lutar contra as forzas do mal. O sea, ia ya invisible a lutar contra as forzas do mal. Depois, os caballeros tiñan unha serie de privilegios, de deberes, de privilegios, de honras e de oprobios, que é o que vamos a ver agora. Un é o título, a nomeação, eran nomeados señor, don, de dominus, o monseñor. Bueno, eso se degradou ya moito. Ahora se usa o don, o señor, de cualquier maneira. Mas naquela época era o caballero. Só o caballero tiña dereito a ese nome. Depois se sentaba na mesa con o rei. O sea, os familiares do rei, se non tiñan sido armados caballeros, aínda que fosen os seus propios fillos, non se podían sentar na súa mesa. Só se podían sentar os caballeros. Era unha honra negada aos fillos e aos irmãos do príncipe en tanto que non fosen armados caballeros. Há certas armas que só podían ser levadas pelos caballeros, ninguén máis. Depois, había magistraturas, ou sea, deberes públicos, que só podían ser feitas por os caballeros. Por exemplo, embaixadas. As embaixadas en geral só podían ser feitas por caballeros. O sea, só podía representar como embaixador a un rei un caballero. Tiñan o direito de dar consello aos reis, de ter un selo propio, de mandar ao exército se era necesario e de nomear a outros caballeros. E eran os primeros que levantaban a voz de guerra na batalla. Por exemplo, por San Jorge. San Jorge era o padrón dos caballeros.
bueno, también Santiago, ¿no? Dependiendo en qué lugares. En España era por Santiago, más en otros países, y en general, el padrón de caballería era San Jorge. Lógico, ¿no? Porque debía lutar contra o mal, contra as forzas do caos, da injusticia, como luta San Jorge contra o dragón. Debía liberar a inocencia e a oprimido, como libera San Jorge a dama que está prisionera no castelo. Debía ser capaz de pisar a tiranía vencida, de humillar o orgullo e de vengar a virtude ultrallada. Ben, vamos a ver os deberes que tiñan. O primer deber era, pelo menos nunha das versoes, porque, cuidado, porque o cristianismo se alió a cabalería. A cabalería no era cristá, cuidado con eso es muy importante. A cabalería é un fenómeno espiritual propio. Só que, claro, como nace no seio do cristianismo, estamos a falar da Europa medieval, que é cristá, en geral, a Europa occidental, además, ou pelo menos a Europa, sí, occidental. Entón, tiñan que defender a religión e aos sacerdotes, aos ministros en geral da igreja, as igrexas e os seus bens. Lutar pela fe, moitos cabaleros ían pues as terras nas cruzadas, por exemplo, ou na luta contra o musulmán en España e en Portugal. E aínda defender o propio acto místico. Por exemplo, unha cosa que descubrí hoxe que me fiquei moito impresionado, dicía, o caballero é como se fose un custodio do grial. E da mesma maneira que custodio o grial, se alguén interrumpe o oficio divino de unha forma, non sei, ofensiva, oprobiosa, ten o dereito de matar aquel que interrumpe a ceremonia da misa. O sea, se alguén interrumpía a ceremonia da misa, intencionadamente, claro, non unha persoa que pode toser, ¿no? O sea, con a idea de quebrar un ritual, con a idea de quebrar unha forma mental, de quebrar aquilo que une a todos, pues tiñan até o direito como se fosen custodios do grial, só que o grial neste caso era o corpo de Deus, da religión cristá, a hostia sagrada. Tiñan o direito, non que tivesen o deber, tiñan o direito, o sea, podían facer, e ninguén podía reclamar nada, matar aquel que interrumpía o oficio divino. Depois, como segundo deber, era a fidelidade ao príncipe, ou ao municipio, ou ao señor, de quien tiñan recibido o síngulo, obrigándose a pelear continuamente por eles e defender pues, o señor, o príncipe, o municipio. Además, tiñan como deber soster o dereito do débil. Cando o débil era pisoteado, os seus dereitos, era violentado, eles se puñan no medio e podían reclamar justicia e facer justicia. Como dis no Quijote, explica Don Quijote a Sancho, explica un caballero andante ten que ser experto na justicia distributiva e na justicia punitiva, nas dúas, porque el ten que facer justicia. O sea, ele é juiz e executor da justicia. E a él reclaman a xente que foi ofendida pelo outro. E defendían a justicia expóndose ao perigo, ¿no? Expóndose, en fin, a luta, a morte. Mas tiñan que exporse, a non ser que fose en prejuízo da súa propia honra ou do seu propio príncipe natural. O sea, neses casos, eles non ian a defender ao oprimido en contra da súa honra. Non podían ofender a ninguén por malicia, non podían apoderarse da terra dos outros, ni de nada dos outros, non podían robar. E ao contrario, tiñan que perseguir ese delito. Se alguén cometía ese delito, eles tiñan que perseguir iso. Non podían proceder por avareza, ni por recompensas bestiais, sino só guiados pela virtud e pela gloria. Tiñan que obedecer aos capitáns, ou seja, o capitán era quase encarnación de Deus lá. A súa obediencia tiña que ser total. Custodiaban a honra e a categoría dos seus compañeros, o sea, se alguén dicía algo mal de outro caballero,
o de un compañero, eles tiñan que protestar e aínda desafiar a aquel que tiña falado mal do outro. O sea, eso era custodiar a honra dos cabaleiros ausentes. Non podían oprimir a ninguén con o seu orgullo ou a súa forza. Eso era considerado un acto vilán. Tiña que defender, ya dis, o bon nome de todos os outros cabaleiros na ausencia, cando os outros non podían defender o seu nome, eles tiñan que defender o nome dos cabaleiros ausentes e socorrerlos sempre que fose necesario a outro cabaleiro. A un texto de Bayardo, que era un cabaleiro moito importante na Edad Media, que dis: serve a Deus e el te ayudará. Sé cortés con todo gentilhomen, vencendo o orgullo. No bajules, no reveles ningún secreto. Móstrate leal nas tuas obras e nas tuas palabras. Cumple aquilo que prometas. Ampara aos pobres e aos órfãos, e Deus te recompensará. Ese era a mãe de Bayardo, que o estaba a educar para ser cabaleiro. Depois existía outra situación moito interesante, que os cabaleiros de fraternidade de armas, cando facían fraternidade de cabaleiros entre eles. Que había moitas formas de ser contraída esa fraternidade. Eso depois va a pasar ao mundo militar, mas comenzou nos cabaleiros. E depois pasou ya ao militar, e aínda as historias de camaradaxe de militares, o sea, de persoas na guerra, é das máis belas da historia do mundo. Entón, por exemplo, unha delas era sacar sangue e juntar a sangue. Podían ser varios, 3 cabaleiros, por exemplo. Non só 2. O comungar juntos nunha misa, o trocar as armas, ese era un acto de camaradaxe de armas, trocar armas, e aínda adoptar divisas comuns, o sea, si ana un escudo común, como fraternidade de cabaleiros, como fraternidade de armas, que podían ser 3 ou 4, non é necesario que fosen máis. A forza da fraternidade de armas era superior á honra á dama. É unha idea moito interesante. O sea, para o cabaleiro a dama era Deus. Vamos, era un rayo de Deus. E o deber con ela era importantísimo, e honrarla, e servirla, e protegerla. Mas parece ser que nas regras caballerescas, si un caballero era chamado ao mesmo tempo por un compañero de armas e por unha dama, tiña que ir con o caballero de armas. O sea, si tiña que atender a un dos dois en necesidade, tiña que atender ao caballero de armas. O sea, era o vínculo de caballero de armas era superior ao vínculo do caballero con a dama. Depois, outro dos deberes ou das actitudes era a generosidade na batalla. Non podían lutar contra en número menor. O sea, si iban a lutar contra outros caballeros en número menor, non facían. O facían no número igual. Ni varios contra un só. Ni con armas superiores. O sea, si un caballero tiña cabalo e outro non, o caballero tiña que desmontar o cabalo e lutar a pé. Nunca podía ferir en justas, por exemplo, en torneos, non podía ferir o cabalo do cabaleiro. Isto é unha idea curiosa tamén. Estos os cabaleiros, non todos. Me sei lembrar dos almogávares, que foron os guerreros máis temidos de toda a historia, de toda a Edad Media, os almogávares, que eran capaces de un sosiño lutar contra un cabaleiro armado, e non tiña hipótesis o cabaleiro. O mellor cabaleiro non tiña hipótesis contra o peor almogávar. Porque o primeiro que facían era matar o cabalo. E caía o cabaleiro con as armas e se acabou. 30 e tantos kilos de metal, de ferro, non eran capaces de... E estos, bueno, o tema dos almogávares é un tema moito interesante. Moito interesante. É o único exército invicto totalmente. Nunca ninguén venció aos almogávares. Nunca. A única forma que tiveron para vencer foi entregar a cada almogávar un castelo. Y cuando ya tuvieron fillos, ya no fueron educados como almogávares, ni juntos, ni nada. Y bueno, pues ya se perdió. Era una especie como de algo curioso que sucedió en la Edad Media,
un conjunto de 600 personas, 700 personas, que eran capaces de desafiar ejércitos de 15.000. O sea, 700 personas de 15.000. Y probado. O sea, tres almogávares ponían en xaque a ciudad entera de Constantinopla. Son muchas referencias de... Podían asaltar cualquier castelo era asaltado por un almogávar. Subían por las piedras como si fuesen lagartos. Y eran terribles, terribles. Eso que eran además rendían culto a las armas. Es un fenómeno histórico muy extraño, muy extraño, que tenía interés que investigue. Y los cabaleros no tenían nada que hacer. O sea, 10 almogávares eran capaces de enfrentar a 100 cabaleros perfectamente. Porque eran extremadamente ágiles. Además, avanzaban corriendo. O sea, eran capaces de avanzar en un día 70 o 80 kilómetros. Con lo cual era imposible saber dónde estaban. Porque cuando llegaba o caballero a decir que ven los almogávares, ya estaban lá. Vinían detrás de él. O sea, él es a correr y el otro a caballo. Eran terribles. Antes de las batallas pegaban las espadas y comenzaban a bater las espadas contra las pedras para que saltasen chispas y decían desperta ferro, desperta ferro. Entonces eran personajes curiosos. O sea, los almogávares no eran árabes, eran aragoneses. O sea, fue una especie como de estirpe, una especie de... varios povos de personas criadas en las montañas que se tenían forjado robando y saqueando a los árabes, entrando en nuestros territorios, y después se convirtieron en un ejército y fueron reorganizados como ejército, 1.000 personas, no más, o 1.500 personas. Fueron reorganizados por ejército por un extemplario. Y se convirtieron en una fuerza de choque mercenaria, más de choque, que eran indestructibles, completamente. El ejército turco fue destruido por un ejército de 1.500 almogávares, más destruido completamente. O sea, no se sube del ejército turco durante 20 años, hasta que hubo una nueva geración. O sea, lutaban en proporciones de 1 a 20 o 1 a 30. Hay una historia curiosa donde había un castelo donde había 20 o 30 almogávares feridos, los ancianos y las mujeres, y fueron cercados, sitiados por un ejército, no sé, de 3.000, 4.000. Y no pudieron soportar estar en el castelo y lutaron y vencieron. Hay muchas historias de los almogávares. Eso era otro mundo, no tenía nada que ver con las reglas de caballería, eso parece que venía de la protohistoria, era algo muy extraño.